non vai quedar así. Un cobarde agora ni sequera me colle o teléfono. Pero quen se cree este tipo como para deixarme tirada a min? A min! E ti que eres? Que faz aí? Eu chamome Pedro. E son o encargado de supervisar esta obra de teatro. Como supervisar? Analizar se todo está ben. Analizar o que? O guión, a interpretación? Todo. Pero ti continúa como se non estivera. Como que como se non estiveras si entras no medio da actuación e poste aí enriba do escenario? Non poderías supervisar desde abaixo? Home non, ese non trouxe as gafas e desde abaixo non me vía ben. Non sei. A mí isto parece moi raro. Naide me avisou desto. Home, a intención é pillarnos por sorpresa. Se me dirás que gracia tens, avisamos. Pois mira que levo anos enriba dos escenarios e nunca tal cousa a mí. Pois mira que levamos anos, Pero ti continúa. Bueno, pois bota para lá e sigo. Joder, agora por onde iba? Despois do teléfono. Pero non quedamos en que non ibas molestar. Sí, perdón. Pero quen se cree este tipo como para deixarme tirada a min? A min! Perdón, pero esa parte non a dixeche xa. Pero non quedamos en que non ibas molestar. Perdón, agora por axudar. É unha cousiña. O sonido ese do vaso non é moi forzado. A ver, volve de poñer. Non sei. A mí non me pega ni con superglue. E a min que me dis? Eso dillo a tipo de sonido? Direillo. Unha cousiña máis. A iluminación non tens nada mellor que isto. E que queres, se só se me ten que ver a mí? A ver, proba a encender ese foco. A ver, proba a encender aquel outro. Ves, ahora mellor. Que contento. Home, agora se ben. Podo seguir. Non, unha última cosa, a última. Que... A escenografía. Que lle pasa a escenografía? Eu farei un par de modificacións. Que par de modificacións? Para empezar, non vexo esta obra no salón dunha casa. Donde logo? Nun bar. Nun bar? Como que nun bar? Si, era sola, afogando as súas penas en alcohol. Pero non nos podemos poñer ahora a cambiar a escenografía. E logo, non tardamos nada. Pero o público veu a verme, pagou unha entrada, está aquí esperando, non nos podemos poñer ahora a mover muebles. Bueno, home, non tardamos nada, non creo que ao público lle importe. Bueno, mira, este sí quedas a gusto. Ves, ahora mellor. Entonces podo continuar. Mellor volve a empezar. Outra vez? Home, agora o contexto cambia totalmente. Bueno, aparta que volvo. Por qué? É que non o logro entender. Ni unha explicación me deu moi gilipollas. Pero que se cree? Pois isto non vai quedar así. E agora o teléfono? Non sei, non te sei o teu? No, está no camerino. A ver, creo que teño aquí un. Coi. Sigo. Non, a verdade é que non, porque o vestuario non me gusta, non. E que terá de mal esta roupa? Home, para estar no salón de tua casa pode valer, pero para estar nun bar... A ver, déixame mirar se teño aquí algo. Proba esta chaqueta. Eu creo que é mellor, Así? Pode valer. Continúa logo, despois do teléfono. O moi cobarde, agora nin sequera me colle o teléfono. Pero quen se cree que é este tipo como para deixarme tirada a min? A min! Era que fago? Entro eu a poñerme a copa? Non, home, non. Terache que poñer un camareiro. Pero que camareiro se non hai máis actores? Pois mala planificación pola vosa parte. Tiñades vos que dar conta de que fai falta un actor máis. Pero que isto é un monólogo que non fai falta máis xente. Mira, eu non aguanto máis. Vou.
Mi madriña, pobre da próxima persoa que teña que evaluar esta obra de teatro.